Xa hai máis tranquilidade entre os veciños dos concellos limítrofes dende que esta fin de semana o Goberno autorizara o movemento entre eles. A ampliación da mobilidade é unha demanda continua do presidente da Xunta e tamén de moitos rexedores municipais limítrofes. Destacaba o caso de Cortegada, que está a menos dun quilómetro da parroquia de San Pedro de Filgueira, do municipio de Crecente, na provincia de Pontevedra. Algúns dos seus veciños xa foron multados por ir a Cortegada a facer a compra ou ir ao médico ou ao banco. E sucederonse así situacións cando menos estranas de vecinos, por exemplo, multados por respostar o vehículo nunha gasolineira que, a pesar de estar a menos dun quilómetro do municipio, xa pertencía a outra provincia. O BOE desta fin de semana recolle esa permisión da mobilidade interterritorial entre municipios colindantes de tránsito habitual para a realización de actividades socioeconómicas, o que flexibiliza dende entón a mobilidade a concellos como a Beariz, Cea, Oirixo, Piñor, Arnoia, Avión, Carballeda de Avia, Cortegada, Melón e Ribadavia.